que é profesor titular en Filoloxía Galega e Portuguesa da Universidade de Santiago, do centro que é veciño de aquí, o edificio do lado, investigador do Instituto da Lingua Galega, colaborador no Centro de Lingüística Xeral e Aplicada da Universidade de Coimbra. Teño aquí unha lista de moitas cousas, pero prefiro acotalo a que fale el xa directamente sobre o seu traballo. Traio máis ben a perspectiva desde que eu podo falar disto, que é a perspectiva máis ben da sociolingüística e da glotopolítica, e diríamos que estou intentando buscar un espazo neste discurso que estamos construindo. Serviume de moito as intervencións que oín onte e hoxe para intentar centrar un pouco a miña presentación, e que de todas as maneiras teño un pouco de medo que sexa algo tangencial ou obvia, que quede un pouco na tona. En todo caso, como non temos moito tempo, vou intentar ser breve. Titulei-no o subtitulado nunha lingua minorizada, reflexións desde o galego, e como veredes, recollo algunhas das ideas e das posibles debates que se puxeron sobre a mesa nestes días. Como dixen, esta miña enfoque sobre este tema vaise facer desde a perspectiva da sociolingüística e da glotopolítica, e desde a perspectiva concreta que se aborda en Galicia a cuestión da lingua, que é o que nós chamamos a normalización lingüística, que implica unha reivindicación da lingua no marco dunha reivindicación identitaria, pero dunha reivindicación identitaria que contra o que está acontecendo lamentablemente en Europa nos últimos tempos non é unha identidade que busca pecharse nin busca expulsar o estranxeiro, sino que é unha identidade que justamente se quere recoñecer e realizar na diversidade, no diálogo, e no pluralismo e na convivencia. Vou falar moi rapidamente, intentar situar o galego no contexto peninsular, europeo e internacional, seguramente será un pouco sabido para todos vostedes. Falar un pouquiño, retomando algúns dos fíos que puxo Marta sobre a mesa, de sociolingüística e glotopolítica en Galicia desde o ano 1980, que creo que podemos tomar como punto de partida ata a actualidade, da importancia, tamén retomando algúns dos... No, sí, simplemente que a que se está presentando. Claro, por eso, esto, e entón... Ya está. Esta é que estou falando. Por tanto, esa perspectiva sociolingüística, colocar o galego no contexto peninsular, europeo e internacional, pouquiño falar de sociolingüística e glotopolítica en Galicia, desde o 80, moi brevemente tamén retomando algo que falou Marta da importancia do audiovisual para a normalización da lingua, máis desde o punto de vista da normalización que desde o punto de vista do audiovisual, e unhas breves discusións e conclusións sobre dobraxe subtitulado, que é un dos asuntos que está aquí, incompatibles ou complementarios, o interese, subliñar o interese e importancia específica do subtitulado na perspectiva dunha glotopolítica da diversidade. En canto ao marco, primeiro no que temos que situarnos máis inmediato é o marco do Estado español, tamén peninsular, pero concretamente desde o punto de vista político do Estado español, onde teñen aí vostedes os territorios e o número aproximado de falantes das distintas linguas cooficiais. O galego aparece aí con 2,7 millóns de falantes, un pouco menos o euskera no País Vasco e Navarra, e o catalán nas súas correspondentes comunidades de Cataluña
Comunidade Valenciana e Illas Baleares con en conxunto 10 millóns de falantes aproximadamente. Se o vemos en porcentaxes de falantes de falantes iniciais de cada unha destas linguas no conxunto da poboación do Estado, ven vostedes que o catalán é lingua inicial de máis do 10% da poboación do Estado español. A segunda lingua é o galego, con o 5% aproximadamente. Está separado o catalán do valenciano por razóns, pola fonte, que é o Instituto Nacional de Estatística, que presenta así. E logo está o euskera, con algo menos do 2%, e logo linguas que xa non son linguas territoriais, que son linguas de inmigración, como o árabe, o romanés, ou linguas basicamente de residentes europeos, como pode ser o inglés e o francés. Por tanto, a diferenza da situación que acaban de presentársenos, por exemplo, do gaélico escocés e de outros contextos europeos, o Estado español é un Estado realmente con unha poboación plurilingüe moi importante, con unhas porcentaxes moi elevadas, de feito, dos Estados europeos, sobre todo despois da implosión de algúns Estados da Europa do Leste, dos que ten unha porcentaxe maior de falantes autóctonos de linguas distintas, diríamos, a lingua hexemónica e principal. Se vemos o galego no contexto das linguas minorizadas, das minorías transfronteirizas en Europa Occidental, pois vemos que, efectivamente, das dúas linguas do Estado español, o catalán e o galego son as que teñen un maior peso demográfico dentro deste conxunto de linguas minorizadas ou transfronteirizas. Falamos da Europa Occidental exclusivamente. Mais, por exemplo, do que o alemán como lingua transfronteiriza e, por suposto, máis que o occitano, o sardo ou o propio gaélico irlandés. Se queremos comparar estes datos cos que temos de linguas oficiais da Unión Europea centro-occidental, isto é unha comparativa moi interesante. Vemos que hai unha feixe de linguas europeas oficiais de Estado que teñen un número de falantes similar, en algún caso incluso inferior, por suposto, ao catalán, pero tamén o galego. Por exemplo, o lituano ten 3,7 millóns, o esloveno ten 2 millóns, o sea que ten pouco máis que o galego. O maltés ten medio millón, o sea que ten menos que o euskera, de feito. O estoniano ten 1,4 millóns, é dicir, que ten unha demografía bastante similar á do galego, de feito. E o letón ten 2,4 millóns, o eslovaco 5, o maxiar húngaro 10, etc. Por tanto, que é interesante tamén esta comparativa entre linguas minorizadas e linguas oficiais de Estados da Unión Europea, porque tamén coloca sobre a mesa unha cuestión de igualdade e de xustiza de recoñecemento de dereitos lingüísticos. É difícil de xustificar que determinadas linguas, como o estoniano, o esloveno, o maltés, o propio gaélico irlandés, teñan un pleno recoñecemento oficial dentro do marco europeo e outras linguas europeas que teñen menos falantes, que teñen igual ou máis falantes, como pode ser o catalán, o galego, o euskera, non teñan as posibilidades dese recoñecemento no plano europeo. E, de feito, ese tipo de desigualdades, de tratamentos que, evidentemente, teñen unha explicación histórica moi obvia para todos nós, de feito, son as que están, de alguma maneira, tamén alimentando as movimentos e as tentativas de separación, de escisión. Por exemplo, no caso dos cataláns, chega un momento en que se preguntan cal é a ventaxe de estar en Europa a través de España, en vez de ter unha representación directa, que lles daría máis posibilidades de recoñecelos como, desde o punto de vista da súa identidade lingüística e da súa identidade cultural. Falando do galego, tamén compre referirse ao feito de que o galego forma parte dunha familia lingüística moito máis ampla, digamos, desde o punto de vista, se queren, da historia da lingua. De feito, é a mesma lingua que o portugués e
falado non só en Portugal, sino tamén en Brasil, en varios países africanos como lingua oficial, nomeadamente en Angola, en Mozambique e outros países menores, inda que este feito lingüístico, e aquí tamén isto serve un pouco para matizar a importancia que ten o plano puramente teóricamente lingüístico cando nos movemos nas realidades operativas, pois esta familiaridade do galego co ámbito de fala portuguesa non ten unha plasmación palpable nas políticas do audiovisual en Galicia. Margarita Ledo dirixiu algún traballo sobre isto, pero de feito, e isto ademais tampouco imos velo agora, tampouco é unha característica estritamente galego. Enseguida lles comentarei como Portugal e Brasil, por exemplo, teñen tradicións moi distintas neste respecto e prácticamente unha incomunicación total. Tamén comentamos que íamos facer unha breve visión, Marta xa fixo tamén, diríamos, da glotopolítica en Galicia desde o 80, ou 82 ata agora, sinalando, para poñer un contexto un poquinho máis amplo do que se fixo antes, cales son, diríamos, os marcos glotopolíticos onde temos que situar a cuestión que nos trae hoxe. Teríamos que arrancar do ano 80-81, da aprobación e posta en marcha do Estatuto de Autonomía de Galicia, que, por primeira vez na historia, recoñece a cooficialidade do galego, non só a súa cooficialidade, senón que a declara, e isto ten importantes consecuencias non só simbólicas, senón tamén prácticas, como lingua propia de Galicia. No Estatuto de Autonomía, galego e castelán son recoñecidos igualmente como linguas oficiais, pero o galego ten o recoñecemento específico como lingua propia de Galicia, o cal podería apuntar cara a un modelo de reforzamento da territorialidade lingüística. No aspecto da habilitación da propia lingua, teñan en conta que como nunca fora a lingua oficial, o galego tivo un desenvolvemento literario importante desde o século XIX, pero moi restringido ao ámbito literario, por tanto non dispoñía dunha codificación ortográfica gramatical en xeral, pois tamén é interesante sinalar o proceso que arranca no 82, que ten un fito importante no 2003, de aprobación dunhas primeiras normas ortográficas e morfolóxicas. Isto é importante porque un dos elementos desde todos os puntos de vista, pero desde un punto de vista sociolingüístico interesantes en todo este debate é, onte saiu un pouquiño tamén, cando falábamos do neerlandés en Flandres, pois precisamente a adaptación, a adaptabilidade, a adecuación do propio instrumento lingüístico para cumprir esas novas funcións simbólicas e comunicativas que se lle ofrecen a través dos medios de comunicación e da produción audiovisual. Outro momento moi relevante é o ano 1983, cando se aproba a Lei de Normalización Lingüística de Galicia, que diríamos que contén o que chamamos o mandato normalizador. Os poderes públicos garantirán o uso normal do galego e o castelán. Isto chamamos de mandato normalizador porque implica que os poderes públicos están obrigados a promover o galego ata que conseguir o seu uso normal. E no ámbito do que estamos falando, 1984-85, a creación da Compañía da Radio e Televisión de Galicia, sobre todo desde o 85, que comezan as emisións da televisión en Galicia, que son prácticamente en galego, na súa totalidade ata hoxe, que foron incrementándose en horarios e en canles desde aquela ata o momento, e que, como xa se dixo, ben coñecido, vai ser un elemento central de fomento, diríamos, da produción audiovisual en lingua galega. Non nos íamos referir aquí, pero é importante tamén ter en conta o proceso de introducción do idioma no sistema educativo. Arrinca desde antes, desde o ano 80-82, pero dá pasos máis importantes no ano 95, no ano 2007, e un retroceso moi notable no ano 2010, pero isto agora non podemos deternos sobre isto.
A Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas xa se mencionou aquí, de 2001, non é un instrumento de política lingüística especificamente en galego, pero tivo unha notable importancia en Galicia, e o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega de 2004, que tamén citou Marta antes, aprobado polo Parlamento, e que contén é unha especie de programa de conxunto sectorializado, pero feito en conxunto, de medidas máis ou menos concretas, con obxectivos máis ou menos especificados de promoción do galego. Tamén contén, como xa sabemos, algunha referencia ao audiovisual. Especificamente sobre o audiovisual, tamén se citou aquí a Lei de Normalización Lingüística do 83, que é a peza clave, no seu artigo 18 e 20, pois no 18 establece que o galego será a lingua usual nas emisoras da radio e televisión e nos demais medios de comunicación social sometidos á xestión ou competencia das institucións da comunidade autónoma, é o que acabamos de comentar, é a lingua de uso xeral na radio e na televisión galegas, de titularidade pública, e no artigo 20 establece como unha obriga do Goberno de Galicia, Xunta de Galicia, a fomentar a produción, a dobraxe, a subtitulación e a exhibición de películas e outros medios audiovisuais en lingua galega. Comentouse tamén aquí que, efectivamente, a Televisión de Galicia, desde o comezo, desde o ano 85, optou pola dobraxe de produción foránea, tanto de series, moi célebre Dallas, que foi a primeira serie así, foi un impacto ver aos protagonistas de Dallas falando en galego no seu día, como de filmes clásicos, non? Tamén foi, diríamos, un especie de fito a emisión de Gone with the Wind, foise co vento traducido ao galego na televisión galega. Incluíu tamén, quero chamar a atención sobre isto, a dobraxe de telenovelas brasileiras. Eu mesmo axudei a traducir a Escrava Isaura, que foi unha telenovela moi exitosa tamén nos primeiros tempos. Bueno, aquí falou antes Marta, que quizáis neste momento se podía ter, este momento de cambio, de innovación, se podía ter aproveitado para introducir tamén un cambio no que é a cultura lingüística española, da cal forma parte a dobraxe. Por exemplo, achegarse o que é a cultura lingüística portuguesa, que é unha cultura da subtitulación, da lexenda, do legendado. Pero, hai que decir que, como comentei antes, hai unha diferenza moi notable entre Portugal e Brasil, é que así como Portugal opta claramente polo subtitulado, Brasil opta pola doblaxe, que por se chaman a dublaxe. Por tanto, volvo a chamar a atención sobre isto, o feito de compartir unha lingua con distintas variedades nacionais, con Portugal, con Brasil, con outros países, non implica que formemos unha comunidade lingüística. As pautas de cultura lingüística, de uso da lingua, son moi distintas. Xa non só entre Galicia e o resto dese mundo que fala portugués, por razóns evidentes de tipo histórico, senón dentro dese propio mundo portugués. Non sei se conseguimos poñer isto aquí, non vai ir. Quería mostrar simplemente, pero tampouco é imprescindible. Igual non. Sí, vai. Non só, por exemplo, os filmes estranxeiros se mostran dobrados en Brasil. Quería ensinar isto. Para correr, doi aquí, para cortar. Subtitulados en Portugal. É que mesmo a traducción dos títulos dos filmes é completamente distinta. Vexan aquí nunha... Ora, pois, a diferenza entre títulos de filmes no Brasil e Portugal. Pequena Miss Sunshine ou Unha familia á beira de ataque de nervos, copiando a Almodóvar. Curtindo a vida adoidado en Brasil é o rei dos gazeteiros en Portugal. Die Hard, Duro de matar en Brasil, e Asalto a arranhaceus en Portugal.
etcétera, etcétera. Incluso as traduccións de obras literarias fan distintas, é dicir, son distintos traductores e distintos textos os que circulan nun ou noutro lado, e isto, pois, bueno, axuda a entender tamén que non nos é de grande, ao final, de grande, ou non ten sido ata o momento de grande axuda esta posible conexión co mundo de fala portuguesa. Este mapa xa o coñecen porque saiu onte nunha das diapositivas de dobraxe subtitulado Voz superposta en Europa. Quero chamar a atención sobre todo para esa diferenza entre Portugal e España, porque en Galicia queda aí un poquinho no medio. Por outra parte, tamén hai que dicir que a opción da televisión galega pola dobraxe inicialmente é unha opción, a mí me parece racional, me parece unha opción bastante lóxica, non? Hai os hábitos lingüísticos previos, o que acabamos de falar, unha cultura lingüística española, efectivamente, pero hai sobre todo unha poboación non alfabetizada na lingua propia. É dicir, tería bastante pouco sentido, ás alturas do ano 85, privilexiar o lexendado, o subtitulado, porque fíxense vostedes, aí temos os datos de competencia en lingua galega desde o ano 92, non temos anteriores, pero fíxense, a televisión galega empeza no 85, están por distintas competencias: escribir, ler, falar e entender, en quixas distintas, do ano 92, 2003 e 2008. Se nos fixamos en ler, que é a que interesa aquí, pois ven vostedes que aínda no ano 92 só o 46% da poboación declaraba saber ler en galego, comparado co 97% que declaraba que entendía ou o 86% que declaraba saber falar. Por tanto, á vista destes datos, non parece que fose tan irracional ou absurdo esa aposta inicial pola dobraxe. A dobraxe, naturalmente, tamén axudou a naturalizar o uso do idioma galego en todo tipo de contextos e por todo tipo de persoas e medios sociais, o cal, evidentemente, en principio, chocou moito co que era a realidade da lingua social tal como era experimentada polos propios falantes. É dicir, como lles decía antes, oír falar aos protagonistas de Dallas, aquela era Victoria Channing, aquela malvada, ou JR, en galego, ao principio, era un auténtico choque cultural. Pero é certo que co paso do tempo, pois isto naturalizouse. É dicir, que sigue habendo problemas de axuste entre o rexistro lingüístico que se utiliza na televisión ou en determinado tipo de dobraxes, como sigue a xente, o falante, digamos, os medios, sigue chocando algunhas cousas, pero a verdade é que hoxe se acepta con total naturalidade ver calquera serie ou calquera película dobrada en galego por parte de todo o mundo, porque como é tan habitual xa a estas alturas, e sobre todo para a xente nova, é normal. Evidentemente, isto tamén supuxo un incremento do prestixio da lingua minorizada, coa súa presenza nestas series e filmes estranxeiros. E algo interesante que tamén se deixou caer onte, máis ben na charla que tivemos previa, que contribuiu a formar un corpo profesional de dobradores, locutores, actores. O mundo da dobraxe, o mundo da locución e o mundo do actoraxe son mundos moi interconectados, sobre todo dobraxe e actores. Moitos actores galegos traballaron e traballan facendo dobraxe, e a pesar de un arranque dificultoso da dobraxe, na que, por certo, as empresas vascas contribuíron bastante no arranque nos primeiros tempos, pero foi un arranque dificultoso. Axudei un pouco neses primeiros tempos, podo dar testemunho. Desenvolveuse logo un corpo moi profesional e con unha calidade, a mí me parece, excelente. E isto, ademais, creou sinerxias co teatro e ca propia produción audiovisual a través dos actores. E hoxe, estou pensando que logo se plasmou, poño aí, na produción propia. Puxen como
emblemática estas mareas vivas que comezaron nos anos 90, que foi unha serie que se emitiu nos anos 90, que foi un auténtico éxito e que precisamente destacou por un coidado exquisito na lingua utilizada, pola fluencia e pola autenticidade, digamos, da lingua dos seus actores en xeral, que se desenvolveu a serie, ata xa chegamos a películas de longa metraxe que foron relativos éxitos comerciais, como a adaptación da novela A Esmorga, que se estreou no ano 2016, ou por falar de cinema alternativo, Docs, que acaba de ser premiado en varios festivais nestes últimos meses, que un pode... Eu fui a ver Antonte, concretamente, a Numax en concreto, e a estas alturas ve Docs, nin pensas que en galego é absolutamente natural, é dicir, está completamente naturalizado, é transparente a lingua, o cual é un gran valor nun caso como este. Evidentemente, tamén no que supuxo de diversificación e modernización do propio idioma. O Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega tamén se citou antes. Marta citou o sector de xuventude, que fala de oferta dobrada ou subtitulada, pero logo despois fala máis ben de fomentar a dobraxe. E logo, na área, ela falou disto, pero non citou, na área de industrias culturais, non o citou porque justamente o que fala é da dobraxe. É dicir, que esa idea da aposta pola dobraxe plasmase aquí. O Plan Xeral de 2004, ao final, do que fala basicamente é da dobraxe. Co cal, entraríamos un pouco para ser breves, na apartado máis de discusión da dobraxe á subtitulación. Por que agora a subtitulación? Por que, digo desde o meu punto de vista, foi racional apostar pola dobraxe ao comezo, pero agora é racional apostar pola subtitulación. Pois unha das razóns polas que acabamos de comentar, é dicir, a propia madureza da lingua galega no audiovisual, tanto na produción audiovisual como tamén na traducción. Non dou cifras aquí, pero incremento de traducción, digamos, literaria o galego foi espectacular nestes anos. Un pode ler moita parte da literatura universal en galego hoxe, e polo menos unha parte da que está saindo, da mellor literatura que está saindo, un galego absolutamente transparente, nas traduccións dunha calidade. O ano pasado, o Premio Nacional Español de Traducción levou unha traducción do Ulises de James Joyce, o galego, por exemplo. Tamén estamos por unha parte, temos unha certa madureza xa tanto nun corpo profesional como na propia lingua. Por outra parte, estamos xa estamos dentro dunha nova época do audiovisual, con novos medios e con novas tecnoloxías. E, por outra parte, están os desafíos que ten o propio proceso de normalización lingüística hoxe, que son recoñecidamente unha das prioridades justamente a xente nova. Ofrecerlle a xente nova non só a competencia en lingua galega falada e escrita que se lle dá a través do sistema educativo, senón a motivación para utilizar o galego e os ámbitos, ocasións de uso para usar o galego, que é o que máis falta. A competencia, máis ou menos, o sistema educativo garante, pero o que bota máis en falta a xente nova é topar os ámbitos de uso e ter a motivación para utilizar a lingua. E as novas tecnoloxías, evidentemente, son un campo privilexiado para conseguir isto. Neste marco, cales son as vantaxes da subtitulación? Pois tamén se citaron aquí. Un menor custo e unha maior facilidade, máis accesibilidade, digamos, non fai falta ter unha grande empresa, nin un financiamento elevadísimo para facelo, máis artístico, evidentemente, o subtitulado que a dobraxe, e, como estábamos comentando agora, máis atractivo para certos segmentos do público, nomeadamente a xente nova e a xente máis cinéfila.
Temos, como dixen antes, bons profesionais de traducción, un bo corpo de profesionais de traducción ao galego, e un punto sobre o que quero chamar a atención aquí é sobre que o feito de que o subtitulado encaixa mellor que a dobraxe, moito mellor dobraxe, nas políticas da diversidade. Nas políticas da diversidade lingüística que se fundamentan no círculo de coñecemento, recoñecemento. É dicir, é necesario visibilizar a diversidade lingüística, é necesario que a xente tome coñecemento, tome conciencia da diversidade lingüística, que coñeza que hai diversidade lingüística para conseguir o recoñecemento. Sin coñecemento non hai recoñecemento. Entón, a visibilización das linguas a través da produción audiovisual axudan ao coñecemento e ao recoñecemento. E a dobraxe, neste sentido, truca e impide isto. Por isto, desde o punto de vista das linguas minorizadas, xa non estou pensando de traer cousas que están feitas en inglés para Galicia, senón estou pensando en traer produtos en outras linguas a Galicia e en levar a nosa a outros ámbitos. A subtitulación é moito máis amiga, diríamos, das políticas de diversidade lingüística. Incluso no caso de linguas próximas que en Europa forman grandes áreas de familias, digamos, de linguas con lazos de familia entre elas, no caso das linguas románicas, das linguas galego, castelán, portugués, catalán, francés, italiano, sardo, romanes, etc., as xermánicas, etc., pois un dos grandes desafíos que é un dos proxectos que se lanzou neste terreo foi o da promoción do chamado bilingüismo receptivo. É dicir, compróbase que o esforzo que custa entender un idioma é moito menor do que custa expresarse nese idioma. Nós temos a posibilidade de entender moitas máis linguas das que podemos falar. Unindo esta idea coa idea das familias lingüísticas, realmente aposta polo bilingüismo receptivo ou polo lingüismo receptivo debía de ser unha das apostas cara ao futuro da Unión Europea. Evidentemente, as políticas de subtitulado son moi amigas desta noción, porque o feito de poder ver as películas en idioma original coa axuda dos subtítulos, é un elemento de apoio, de didáctica, de aprendizaxe desas linguas. Por tanto, eu creo que se debe promover un enfoque de complementariedade entre a dobraxe e a subtitulación. Creo que son públicos diferentes. Eu creo que a subtitulación non chegaríamos a un gran sector de público adulto e non afeito a ler subtítulos, pero en cambio sí que podemos chegar a segmentos novos que son estratégicos para o futuro. E na mesma liña, creo que tamén quero subliñar a importancia das sinerxias. Por unha parte, teatro, interpretación e dobraxe, por outra parte, a subtitulación e a traducción, diríamos, textual, de textos literarios. E tamén sobre unha cuestión que se colocou onte un pouco desguello sobre a mesa, das políticas top-down e bottom-up. Eu creo que non hai que opoñer este tipo de políticas de abaixo a arriba e de arriba a baixo. O que ensina a historia dos procesos de emerxencia das linguas subordinadas, de normalización, se queremos chamalo así, de idiomas previamente subordinados, é que, efectivamente, o impulso inicial é un impulso bottom-up, son as propias comunidades lingüísticas as que se mobilizan para ver recoñecidos os seus dereitos, para reivindicar o seu recoñecemento, pero, ao final, son as instancias gubernamentais e as institucións as que van crear as condicións para que esas iniciativas, ese impulso bottom-up, teña realmente un fruto estable e un fruto perdurable. E con isto, remato. Eskerrik asko, gracias, graciñas, bedankt, takt, obrigado.
tempo agora para algunha consulta. Hola, Enrique, me ha gustado mucho tu exposición. Te quería hacer una pregunta. Me ha llamado la atención cuando nos has comentado que se tradujo, bueno, se dobló Gone with the Wind, lo que el viento se llevó. ¿Eso fue una iniciativa del gobierno gallego? De la TVG, de la televisión de ¿De la Galicia. televisión gallega? Sí, fue una especie, al principio escogieron así alguna especie de iniciativas de choque, ¿no? Sí. Y esta fue una. Es que en el País Vasco también se dobló, pero se emitió en televisión española. Ah, pero al no la euskera. Euskal Telebista. No. Euskal Telebista nunca tuvo los derechos de emisión de esto. Fue una iniciativa del, ¿cómo se dice? De Telenorte, del centro territorial. Aquí... Bueno, no sé, a lo mejor la iniciativa fue del gobierno vasco, no lo sé, pero se emitió en televisión española. Aquí el centro territorial yo creo que no emite producción audiovisual, por lo menos cine no. no. Allí tampoco, No. Nunca. Ha sido la única experiencia. Pregunta máis? Agradecemos a Enrique a súa intervención. En programa tiñamos momento agora para a presentación das conclusións do foro, xa estamos fora de hora e tampouco podemos extendernos moito máis porque necesitamos empezar a tempo a sesión da tarde, tamén para despedir a moitos dos investigadores que saen esta tarde, teñen que sair de maneira puntual cara as súas respectivas cara as respectivas orixes, pero sí que é verdade que tampouco sería difícil condensar todos aqueles resultados que foron esbotando os nosos, que foron deitando os nosos investigadores. En parte polo análise pormenorizado que fixeron de cada un dos casos en estudo, polas diferentes realidades que nos abriron, as que nos abriron os ollos para coñecer novas comunidades ou comunidades lingüísticas que reclaman ser recoñecidas e que reclaman un cinema no que poidan ser visibilizadas, e por eso tendemos esta redacción de conclusións estenderémola no tempo durante os próximos días nos que analizaremos pormenorizadamente os resultados aquí deitados e tamén no espazo e levaremos o espazo digital para compartir con vos todos eses resultados a través da nosa web e a través das nosas redes sociais e a través de todos aqueles que queirades escribirnos para que compartamos con vos eses resultados a través do correo electrónico. Convido de novo a aqueles investigadores que non o fixeran a deixarnos copia das súas intervencións para que podamos compartirlas tamén co resto de investigadores e coas persoas da audiencia que así o solicitaron. E rematamos poñendo en valor a apertura deste foro que serviu para poñer en común dúas perspectivas tamén ben distintas que son as e que poucas veces coido se poñen a debatir no mesmo lugar, como son as dos especialistas en cinema e as dos especialistas en traductores en traducción audiovisual. Creemos que este foro serviu, polo menos, para abrir a conversa, para tomar consciencia da dimensión, non sei se do problema ou da situación paradoxal na que nos atopamos, e convidamos vos a seguir traballando nesta liña e a seguir traballando con nos en futuras ocasións. Moitas grazas a todos. Eso sí, perdón, seguimos pola tarde, que esquecía de comentar iso, con proxeccións de 4, en realidad, curtametraxes procedentes de cinematografías en linguas menorizadas. Tenemos en primeiro lugar Los Desheredados, que é unha curtametraxe da directora catalana Laura Ferrés, Areca de Begoña Calvero e vaime resultar moi difícil. Areca y Betty Vespera Cocoplac. Eso es. Y por último, tenemos tamén Matria de Álvaro Gago. Convidamos vos a todos a participar desa sesión. Moitas grazas. Sí, fechamos todo.